Moby Dick e o segredo de Mu. A memoria do neno. Deixádeme! Non! Onde imos? Mamá, non! Confiamos este neno ao océano que nos vai engulir a xiña a todos. Sacádeme de aquí! Quero sair! Que viva durante séculos, para que un día poida rescatar a nosa lembranza das profundidades do esquecemento e revelarlles ás futuras xeracións a gran herdanza de Mu. Desculpe, capitán, os rapaces estiveron falando é por Moby Dick. Xa levamos meses perseguindo esa balea e aí fora hai outras máis sinxelas de matar. Aparece, Moby Dick. Sei que estás aí. Moby Dick é a única balea que me interesa. A este paso imos volver á casa coas mans baleiras. Non vai aparecer. É un verdadeiro demo. Demo ou non hei matar esa balea. Douche a miña palabra, aínda que tarde o resto da miña vida. Hai algo na auga, a estribor. Que é iso? Subido a bordo. Que é? Non che sei. Nunca vira algo así. Ha de ser dun barco afundido. Pensades que é un tesouro? É un rapaz. Será o supervivente dun naufraxio. Vai vestido moi raro. Se cadra é un extraterrestre. Pedras preciosas. Flask, tráeme o cativo. Stab, garda a cápsula. Os demais aos vosos postos. Parece que estaba nun barco afundido. Pode haber superviventes. Hai que axudalos. É Moby Dick quen me interesa. Aos vosos postos. O deber dun mariñeiro é buscar superviventes. É a lei. Macab está tolo. Cando cheguemos a un porto, deixo o barco. Eu tamén, ten razón. Non! Non! A grande onda! Xa ven! Deixádeme! A onde me levades? Teño medo! Todo está escuro! Non! Non teñas medo, rapaz. Chámome Flask. E ti como te chamas? Romy, onde estou? Estás a salvo. Que che pasou? Un naufraxio? A grande onda está a piques de chegar. Hai escuridade por todas as partes. Por todas as partes? Onde? Mu! Coñece ese lugar, capitán? Mu está preto de aquí. 6 anos máis tarde.
Capitán Romeo Temón, rumbo a oeste. A toda máquina. Todo a estribor. Que fas aquí, mocoso? Cal é o problema? Xa acabei de limpar a cuberta. Pois xa podes empezar outra vez. Xa estou farto. Acaba é un tirano. Pero foi el quen che salvou a vida e te subiu a bordo do Picual. Xa, para que fose o seu escravo. Se segue así, poulle... Tranquilo, rapaz, ele é o capitán, ten paciencia. Cando medres has conseguir un posto noutro barco, na mentres, lévalle o xantar. Flasco díxome que os teus pesadelos volveran. A grande onda, a escuridade na metade do día. Ese misterioso mu que nos meus mapas non aparece. Volveu tamén a túa memoria. Non intentes xogar comigo, miserable. Sei que estás ocultando algo. Déixame en paz, non me lembro. E que hai da cápsula, esa extraña máquina coberta de pedras preciosas? Que son os misteriosos símbolos gravados nela? Ao final, leiche facer falar, Rodney. O país do que ves está cheo de riquezas. Podo sentilo, hasme levar ata el. Moby Dick! Esta vez non vas escapar, Moby Dick. Mergúllate, Moby Dick, sálvate. Pero por que non se mergulla? É un branco perfecto. Debería que estar cego para fallar. Pero por que fai iso? Vai facer que a mate. Non! Foi culpa túa, fedello. Capitán. Tranquilo, capitán, non é máis ca un neno. Todos fixemos parvadas cos seus anos. Vostede non, por suposto, señor. Rami! Non! Rami! Con esta tormenta non podemos facer nada. Pequeno babeco. Como vou encontrar Mu sen el? Non tardes, Atia, tesme que axudar a lavar a roupa. Claro, mamá, non hei tardar moito. Ei, Zu! Zu! Estás aí? Oh, és un groseiro, polo menos espera que cho dea. Ningún grazas. Aínda non sei por que che sigo traendo comida. Porque son un paxaro xamán, o último da miña especie. Un semideus, é para ti unha honra darme de comer. E ademais, sei que che encantan as miñas viaxes. Sabes onde me enviou desta volta ese vello fósil? Camal non é un vello fósil, é o noso nacal, o noso guía, é moi sabio. Por sorte, tenme a min para levar as súas mensaxes aos outros vellos fósiles. Alguén debería dicirlle como se usa un teléfono. O caso é que desta volta me enviou a Moscova. Ainda teño as plumas xeadas, por non falar dun criado maleducado que tentou alimentarme con serpes case me dá algo. Pero eu dixenlle... Camal, mestre, sei que estás aí. Dixeronmo todos os animais.
Éncheme de orgullo a túa habilidade. Ler o pensamento dos animais é un exercicio moi difícil e cada día falo mellor, Satia. Así que eles non teñen nada que dicir. Os animais superiores falan a linguaxe dos humanos, por exemplo, eu. Por iso debes ir a África, Zu, para levarlle unha mensaxe a outro vello fósil, o nacal desas terras. Escoítame atentamente. Os sinais apareceron tamén na nosa illa. Logo se a cumprir a gran profecía. Esperámolo, neno. Repíteo. Os sinais apareceron tamén na nosa illa. Logo se a cumprir a gran profecía. Esperámolo, neno. Nacal! Mestre! Mestre! Moby Dick volveu! Moby Dick? Xa. Vamos rápido. Mirade. É el de verdade. Sí, mirade. Volveu Moby Dick. O fillo da balea, exactamente como anunciou a profecía. Mirad. É o neno da profecía, o neno de Mu. O neno da memoria por fin entre nós. ¡Qué alegría! ¡Por fin! Grazas, fiel amiga, por este valioso agasallo. Pero, por que xa non importa a miña misión? Chegou aquel que esperábamos, o neno da memoria. Grazas a Deus. Benvido, rapaz. Eu son Kamal e esta é Satia. Como te chamas? Romy, onde estou? Na Illa dos Misterios. Rescatoute Moby Dick e trouxote aquí. A balea? Pero como o fixo? Estaba escrito. El o neno da memoria, o herdeiro de Mu. Mu? Lembras? Non é só un pesadelo que teño ás veces. Escuridade na metade do día. Os tronos, a grande onda. Como sabe todo iso? Ese pesadelo ven das últimas imaxes que tes de Mu. O gran cataclismo. Satia o pergamiño. Ese é o famoso neno. Esbrancuxado. Hai moito tempo había un vasto continente na metade do Océano Pacífico. Este continente era coñecido como Mu. A civilización que xurdiu ali estendeu a súa influencia por todo o mundo. Posuían un coñecemento único. Os seus sabios, os Nakal, adiantáronse moito ao seu tempo. Os habitantes de Mu non sabían nada da guerra. Vivían felices en armonía coa natureza. Por desgraza, co tempo, empezaron a esquecer a sabedoría dos seus antepasados. Volveronse fachendosos, famentos de poder e dominación. Escravizaron outros povos e, axiña, a ansia de poder empurrounos a loitar entre sí. Unha guerra terrible. Crearon armas cada vez máis poderosas. Na súa tolemia, o pobo de Mu desencadeou forzas que non podía controlar. O gran cataclismo foi o seu castigo. Mu foi anegada. E, hoxe, ninguén sabe onde pode estar. E morreron todos os habitantes de Mu? Non, houve uns cantos superviventes. Guiados polos Nakals, algúns pequenos grupos escaparon ao cataclismo agarrándose ás baleas que os levaron aos 4 confíns do mundo. Ali fundaron 24 colonias en total. Hoxe os seus descendentes e os sucesores dos primeiros Nakals manteñen viva a lembranza de Mu. A Illa dos Misterios é un deses asentamentos e Kamal é o gran Nakal, o líder de todos os Nakals do mundo. Por iso te trouxo aquí Moby Dick. Segundo a profecía, Kamal debe traducir as pedras. As que? A cada unha das 24 colonias confiouse unha táboa de pedra tallada. As 24 pedras deben ser reunidas. Así imos poder ler a mensaxe que indica a situación de Mu. Onde encaixo eu? Ti é o neno da lembranza. Debe reunir as 24 pedras para que poidamos redescubrir Mu e a súa grande herdanza.
Antes de que as ondas tragaran Mu, fuches encerrado nunha cápsula de salvamento. Dormiches durante moitos séculos. Moitos séculos. E hoxe chegou o momento de comezar a túa procura. Pero non teño nin idea de onde están as pedras. Segundo a profecía, a gran balea vai te guiar. Pero agora necesitas descansar. Hora de almorzar! É pro neno da lembranza. Quita do medio, Zu. Ese merdento está me quitando a comida da boca. Dormiches ben? Pois aquí está o almorzo. Non teño fame. Romy, estás ben? Como te sentirías se descubrises que o teu pobo e o teu país desapareceron hai séculos? Antes estaba só, pero polo menos era como todos os demais. Agora síntome como un monstro. Se te sentes só, podemos ser amigos, Romy. Marcha daqui. Déixame en paz. Ese neno fracucho ten que marchar. Satia é a súa amiga. E eu que? Voume librar ese ladrón de comida. Ui, quen anda aí? Non fagas ruído, poderían estar escoitando. Déixate de parvadas. Veña, eiche mostrar algo. Rápido. Un paxaro que fala. Ponte fronte ao sol. Sí, estupendo. Pero que... Preparado para Zu. Que estás facendo? Oh! Abur, queridiño. Como fixaches ese truco? Pero... Ei, é Romy. Romy. Así que conseguiche sobrevivir, demo de pequeno. Alégrame de verte, vello amigo. Pensábamos que te tragara o mar. Afórrame os violíns. Este miserable case nos mata a todos. E o pico ha desfeito pola túa culpa. É Moby Dick. Estaba a piques de atrapala. Vas pagar por isto. Non! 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 Ai! Non pode facer iso, capitán. Vostede dixo que o necesitaba para poder encontrar Mu. Si, eu sei cousas. Vaya. Así que recuperache la memoria. Onde está Romy? Que dixeches? Ese non che sei, marcharía, supoño. Por que me miras así? Esqueces que podo ler a mente dos animais, Zu. Aquí non estaba a gusto cousas do clima. Estás mentindo, teletransportáchelo. Leva mata elo. Non vas volver probar a deliciosa comida de miña nai. 24 pedras sagradas que din onde pode estar Mu. E onde están esas pedras? Pois non o sei, o vello díxome que me guiaría a balea branca. Vai te guiar, Moby Dick. Velo, ese traidor xa encontrou amigos novos. Amigos, máis ben parecen piratas. Como pode facer algo así, Moby Dick? Non lle sei. É a profecía. Ti pensas que son parvo? Oh, capitán, mire, ahí está Moby Dick. ¿Qué? ¡No! ¡O picua no sienta balea! ¡A que estades esperando, cacho inútiles! ¡A lancha! Romy, por aquí, rápido. ¡Volve aquí! Zu, tócache a ti. A Illa dos Misterios, tú!
Romy, aonde foron? É imposible, maxia negra. Está o protexendo. E se dixese a verdade? Moby Dick. Unha balea que salva a xente, un paxaro que pode transportar, unha moza que fala cos animais. Se non o vira cos meus ollos... Esqueces un neno que sobreviviu moitos séculos para poder emprender a procura de Mu. Estás preparado para comezar en la busca? Estou. Vou encontrar as pedras sagradas e despois sei atoparme. Quero saber de onde ven, quen son. Para conseguir as 24 pedras sagradas vas ter que demostrar a túa forza, superar moitos obstáculos, entrar en espléndidos palacios guardados por criaturas terroríficas. Porque a herdanza de Mu é moi valiosa, non debe caer en malas mans. Pero vas contar coa axuda de Satya e coa de Zu, que vos vai levar por todo o mundo cos seus poderes. Tamén vas poder contar con Moby Dick. Ela a te guiar ata as pedras sagradas e vai coidar de ti. Porque é o herdeiro de Mu, Romy. É o neno da memoria.